Bueno, Jorge, una valoración del partido. Bueno, a ver, creo que el ponernos con 0-2 tan pronto en nas primeras chegadas que bueno, sí que creo que saímos ben, interpretando ben o que queríamos facer según o que plantexaban eles. Sí que é verdade que a partir do gol do Langreo, pois bueno, pasamos 10-15 minutos bueno, moi malos, non estamos cómodos sen balón, incluso non éramos capaces de poder contrarrestar o que propoñían eles. E, bueno, sí que é verdade que ao final o gol antes do descanso pois nos deunos unha tranquilidade moi grande, incluso pois o rival sae na segunda parte, esos 10-15 minutos que queres ir a meter un gol que te meta no partido, na primeira vez que te sacan un córner, pois bueno, metes o 1-4, a partir de aí creo que o partido non existiu, nin nos estivemos ben, nin con moita precisión para sair a facer máis dano, nin queríamos, e, bueno, pois eles tampouco, ao final, pois é normal que co resultado tal como está, pois, bueno, custa máis ir a por o partido, e, bueno, pois nada, deixar un pouco ese tramo final que o partido fora pasando o tempo. Bueno, creo que, repito, o partido con condición a boa saída que tivemos, que, bueno, pon 0-2 tan pronto, pois ponno fácil. Para vosotros los 3 puntos os vienen moi bien, además, para seguir subiendo posiciones. Sí, a ver, sí que é verdade que ainda por riba temos un partido menos, que, bueno, na nosa casa, que, bueno, estamos conseguindo vos resultados, pero, bueno, o que falamos sempre, na categoría que habíamos perdido un partido ata a xornada 12, ahora 11, perdes 3 partidos, de repente estás abaixo, pero, bueno, creo que na dinámica que viñamos sobre todo de xogo, de ocasións cada partido, pois como hoxe, pois non estábamos tan mal no xogo como parecía esta racha de partidos malos, con de por riba, pois, bueno, creo que ir a pasaron e perder entra dentro do normal, e ter un día malo na casa, pois entra dentro do normal, así que nada, sobre todo cambiar a dinámica pronto, porque, bueno, parece como que xogas ben, malo será, e cando te ves aí abaixo, pois sí que logo costa sacar resultados, e seguramente xogues peor, polo cal, bueno, le dicen nese aspecto que date para rapidamente, pois, bueno, cambiar o chip, entrar de outra maneira, ver que as sensacións que tiñas eran boas de verdade, e sobre todo, pois, bueno, máis que mirar para arriba, mirar de máis longe os de abaixo. Dio la sensación de que hasta ese 0-2 ustedes presionaron muy arriba y muy agresivamente para intentar recuperar rápidamente la pelota. Luego parecía difícil de aguantar todo eso. Sí, eu creo que tamén é o que ti dis, nos, bueno, creo que no noso estilo de xogo ven moito eso, e sí que é verdade que logo, pois, bueno, o rival tamén, bueno, pasan esos 15-20 minutos que estamos ben axustados, eles tamén cambian cousas, atrévense un pouco máis, chegas máis tarde porque estás máis cansado, bueno, sobre todo co gol do 2-1, pois, bueno, das un pasiño atrás, que quedamos en terra de ninguén, íbamos uns a presionar, outros non, xogábamos fácil a espalda, e, bueno, creo que ao final incluso ata o 3-1, cando volvimos a controlar un pouco o partido, volvimos a facelo. Sí que é verdade que a partir do 4-1, pois, bueno, deixamos un pouco xa que eles tiveran balón e non precipitarnos tanto, porque sí que é verdade que ainda íbamos a intentar presionar e mal, desordenados. Bueno, ao final un pouco a nosa maneira de xogar, e moitas veces cando non estás ben axustado, pois creante bastantes problemas, pero sí que é verdade que de inicio, pois, bueno, sí que tiñamos ben estudiado, ben traballado, que según o que fixeran eles de 5 ou de 4, e creo que aí, bueno, igual ata logramos sorprendelos un pouco con que esa presión tan alta, e sobre todo que estivemos moi acertados nos últimos metros. Dijo algo a sus jugadores al descanso con ese 1-3, no sé si alguno de vosotros estuvo en aquel partido hace 2 temporadas cuando el Langreo perdía 4-1. Sí, que tenía 6 horas. Eu non, falamos antes que dese partido, antes de empezar o partido, que, bueno, creo que iban un 4 no 85, ao final que, bueno, 4-1 e quedan 4-4, pero non, a ver, o que lle dixe, pues, típica frase de entrenador de que non xamos nosos que perdemos o partido agora que está tan de cara, e sobre todo, bueno, sí que somos un equipo
seguramente vistoso e alegre moitas veces xogando, pero sí que é verdade que somos tamén expertos en, bueno, darlle vida ao rival en situacións que ao final están controladas, e, bueno, creo que para nós tamén un bo aprendizaxe, bueno, pues facer un segundo tempo non tan vistoso como o primeiro, pero creo que sí que é serio e no que non apenas, bueno, salvo algún centro, alguna situación que de balón parado que concedes, creo que neso, pues bueno, ao final o objetivo era eso, gañar o partido, non complicarnos, co ben que tiñamos de cara, pois sacalo adiante, que esos 3 puntos, como ben dixestes antes, pois eran moi importantes para nós. Vale, gracias.